Saludos, bienvenidos. Solo uno de cada tres mayores de 75 años hace uso de Internet. La conocida como brecha digital gris se presenta como uno de los grandes retos a resolver. La empresa Monbús, que aspira a hacerse con la concesión del transporte urbano en la ciudad de Ourense, se ha visto envuelta en una nueva polémica. E la Asociación Agrogandeira Espadana organiza a primeira mostra de gando vacún equino de Xunqueira de Espadanedo. Comienza aquí nuestro informativo. Solo una de cada tres personas mayores de 75 años hace uso en la red, se lo decíamos en titulares. Esta situación, agravada por la pandemia, ha provocado el desarrollo de un nuevo proyecto que podría ponerle solución. Según los datos del Instituto Nacional de Estadística, solo una de cada tres personas mayores de 75 años usa Internet, un porcentaje que asciende hasta el 70% entre los ciudadanos de 65 a 74 años que utilizan la red para comunicarse mediante herramientas como WhatsApp, mientras que entre los jóvenes se acerca al 100%. La cifra es todavía más baja en el caso del uso de servicios bancarios en línea. Solo un 7,4% de los mayores de 75 hace compras online. Sí, uso internet para leer, por ejemplo, pues toda la prensa, sea prensa nacional como prensa internacional. Sí, eso todos los días. No, para las redes sociales no lo utilizo, no. WhatsApp, WhatsApp máis, Facebook lo miro de vez en cuando, pero no, moi pouco, moi pouco. Yo soy de los que menos lo utilizo. Yo no soy muy amigo de esto. Yo creo que viviríamos mejor sin él. Sin internet, sin televisión, no soy ser de la antigua ya. Facebook y eso en el móvil, no, internet muy no. Y todos los días veo un poquito todas las noticias y Yo opino que no soy de internet. Teléfono, pero llamadas y WhatsApp, nada más. La brecha digital gris, que hace referencia a la desigualdad en el acceso, el uso y el aprovechamiento efectivo de las tecnologías digitales entre las personas mayores, sigue creciendo. Los tiros van por ahí y cuanto antes nos pongamos todos al día, mucho mejor para todos. Todos los días, sí. Por ejemplo, pues Facebook sí, TikTok también, pero Twitter no, Twitter o la X ahora no, vamos que no, esa no. Tendría que haber programas en todo caso para introducirles y hacerles familiar el acceso, ¿no? Y enseñarles, porque si no están acostumbrados por tener iniciativa ellos solos, lo veo en algunos casos muy difícil. Pues para todo, para lo que necesite, en transferencias ou cosas de bancos, cosas de, bueno, escritos, cuentas y lo que sea. Resulta imprescindible combatir esta desigualdad digital que afrontan las personas mayores en España, identificando los elementos críticos y los estereotipos más interiorizados por una buena parte de la población. La empresa Monbús, que aspira a hacerse con la concesión del transporte urbano en el Concello de Ourense, se ha visto envuelta en una nueva polémica, esta vez de carácter racista. La Región revela hoy un episodio racista vivido por un grupo de refugiados malienses cuando volvían de la sede de la Fundación Laboral de la Construcción en Vilamarín, donde estudian de lunes a viernes desde hace 2 meses. Regresaban al albergue juvenil de Allariz en el que residen. Los jóvenes se subieron a un autobús en la estación intermodal de la empresa Monbús, pero en la primera parada, en Juan 23, el bus estaba completo y ante esa situación el conductor los fue señalando uno por uno, obligándolos a bajarse del vehículo para que subieran los usuarios que estaban esperando fuera. Lo hizo sin darles ningún tipo de explicación y cuando los jóvenes ya habían pagado previamente su billete. Precisamente desde la Fundación Laboral de la Construcción relatan lo sucedido, indicando que los únicos obligados a bajar del vehículo fueron los 8 chicos. Si ya de por sí el presunto acto racista reviste gravedad, también llama la atención la falta de respuesta de los pasajeros del autobús. Los jóvenes, que todavía no dominan con solvencia el castellano, no quisieron problemas y enseguida se bajaron, a pesar de la presunta injusticia que se había cometido con ellos. Desde la Fundación resaltan el buen comportamiento y la predisposición de los chicos por integrarse en la sociedad ourensana, destacando que nunca han dado ningún problema. Monbús no ha querido hacer declaración alguna a La Región. Para la compañía, esta es la enésima polémica en la que se ve envuelta. As organizacións sindicais volvían saír á rúa neste primeiro de maio. Este primeiro de maio, as organizacións sindicais UXT e Comisións Obreiras volveron facer un chamamento á participación na manifestación na que quixeron render homenaxe ás persoas que son perseguidas e asasinadas por defender os dereitos sociais e laborais, expresando a súa solidariedade cos pobos que sofren represión, ocupación e guerra. Consideran imprescindible seguir impulsando o diálogo social para reforzar o emprego digno, mellorar os salarios mediante a negociación colectiva, garantir o dereito á vivenda, especialmente danado entre a xuventude e que denuncian supón un problema social de primeira orde, ademais de avanzar en igualdade de xénero e na loita contra a violencia machista. Pola súa banda, a CIG convocaba unha concentración na Praza Maior, de onde partía a súa marcha para regresar despois ao mesmo lugar. En Ourense, segundo os datos da enquisa de poboación activa do primeiro trimestre, que se publicaban o 28 de abril, amósase un pequeno descenso na taxa de desemprego, un 0,4 puntos porcentuais, pero non foi equilibrando porque aumentou o paro feminino nun 0,5 puntos. A contratación temporal segue estabilizada nun 65% desde a última reforma laboral na que se promoveu a contratación indefinida. Los farmacéuticos ourensanos ponen en marcha una campaña de prevención y formación en salud mental en el rural de la provincia. El Colegio Oficial de Farmacéuticos de Ourense ha puesto en marcha una campaña denominada Escuelas Rurales de Salud Mental. En el marco de esta iniciativa, en diferentes emplazamientos de diferentes puntos de la geografía rural de la provincia, va a promoverse charlas orientadas a formar e informar acerca del papel que la farmacia comunitaria puede tener en relación a la salud mental, con especial hincapié en la prevención. Esta campaña va a desarrollarse a lo largo de los meses de marzo y abril, a través de charlas en otros municipios como Celanova, Xunqueira de Espadanedo, San Amaro o Irixo y Manzaneda. Cada farmacéutico implicado en la iniciativa procedente de cada uno de estos concellos ofrecerá dos charlas en el marco de la campaña, una orientada a la población en general, incluidos los propios usuarios de oficina de farmacia con patologías de salud mental, y otra dirigida a sus cuidadores. El objetivo de esta medida es contribuir a la detección de síntomas y signos indicativos de cualquier tipo de patología mental desde las boticas del rural ourensano. Ribadavia inauguraba esta mañá a súa Feira do Viño. Durante 4 días a Feira do Viño do Ribeiro amosará os mellores caldos da zona. A programación inaugurada esta mesma mañá vai ofrecer ao público máis xornadas para gozar do viño, a música e a gastronomía de autor. Así comezaban as catas comentadas, os show cookings e os obradoiros que se van celebrar na carpa habilitada para a ocasión na Alameda, mentras que no recinto feiral situado fronte ao castelo atopamos os stands das adegas participantes que ofrecen degustación de viño e venda directa ao público que antes ten que mercar a súa copa para logo percorrer os expositores degustando os diferentes tintos e brancos. A Asociación Agrogandeira Espadana organiza a primeira mostra de gando vacún equino de Xunqueira de Espadanedo, unha cita que veciños e veciñas da contorna agardan con moita ilusión porque lles lembra aquela outra feira que hai 60 anos deixou de celebrarse e que era das mellores da provincia. O vindeiro día 17 de maio en Xunqueira de Espadanedo celebrarán a primeira mostra de gando vacún e equino, unha cita que pretende pór en valor a riqueza deste concello. O que temos é a agricultura, o que temos máis é a alfarería tamén. Entonces, temos que recordar, volver a promover o que é todos os motores que temos no concello pa poder pór en valor e a dar a coñecer o concello. Vir xente do concello, ganaderías do concello, e negocios do concello van vir tamén pa arredor, é dicir, de toda a comarca, de aquí de Castro Caldelas, Monte de Ramo e Maceda, e tamén van vir de Baños de Molgas. E nada, todos os que queiran vir, que xa están todos ilusionados en vir, pa pór un stand ou traer animales pa expolos ese día. Detrás desta iniciativa, a Asociación Agrogandeira Espadana, da que forman parte Antonio e o seu irmán Jesús. Os dous apostaron polo rural e hoxe xestionan unha gandeiría de 200 vacas de ternera gallega suprema. Son conscientes do momento crucial que vive o rural agora mesmo e esa é a razón que os leva a impulsar iniciativas como a desta mostra. Pois somos aún aínda bastantes agricultores e aquí, gandeiros, en vacuno e en equino, e nada, estamos nun momento difícil, como sempre, é dicir, o rural témolo que volver nós desde abaixo, facer un rexurdir, porque pa darnos a coñecer e pa pór en valor o sector, que eso é importante, pa que a xente nova se vaia metendo outra vez é dicir, e fixando xente no rural, porque está quedando todo abandonado, entonces o importante tamén é que a xente no pobo veña po pobo, e quede no pobo e viva do pobo. Hai uns anos en todas as casas do concello de Xunqueira había gando. A poboación triplicaba a actual. Agora os tempos son outros. En Xunqueira presumen de contar con varios reclamos para o turismo, os principais, o seu mosteiro e o Museo da Alfarería. Agora queren engadir unha cita ao seu calendario, o 17 de maio, para atraer visitantes. Esa é a idea da mostra que vamos facer, que cooperamos ca Asociación Espadana que é a que nos promove, e danos moito gusto recibir a xente e a xente do pueblo, recordarlle o que era un pouco a feira que había que, por desgracia, perdeuse fai moitos anos. Esa feira que hai uns 60 anos se deixou de celebrar segue na memoria dos veciños e veciñas de Xunqueira. Pois había moito ganao aquí na feira, había moito, atábanse os becerros e as vacas a esas árbores, unha moreira que había alí naquela esquina, atábanse todo aí, e despois as ovellas estaban enfrente, pa arriba, e os cerdos abaixo aí na aira esa de abaixo. Dos cerdos eu dou moi pouca fe. O que si dou moita fe é das verdureiras que se puñan desde aí, desde aquí arriba, hasta esa casa de abaixo, todo por aí, e dos coches de línea que viñan. Claro, os coches de línea tiñan a mitad pa levar xente e a mitad pa traer ganao. As vacas, os becerros, os rellos viñan por a parte de atrás, a mitad do coche de línea era pa levar xente e a outra mitad era pa levar ganao. E despois traían as cousas tamén, as verdureiras e eso traían na vaca do alto do coche. As verduras e eso, viñan os coches, os de línea, tiñan como un montacargas arriba, e botaban, traían as verduras e todo, traían unhos fardos, traían eso acórdome perfectamente. Piedad tamén era moi pequena cando ía tomar o pulpo á feira. Emociónase ao lembrar aqueles días. Pois sí, sobre 12 anos ou 13 tendría cando houbo feira, pero claro, vivíamos aquí mismo, onde está ahora o hotel, había unha casa, e aí vivíamos. Entonces, por eso me lembro tanto do que é a feira. E recordo, e como anécdota vouno contar, as pulpeiras, que sempre me fixeron muchísima gracia. Puñanse alí arredor donde están ahora esas portas de aluminio, que antes era un muro. E o pulpo antes era todo fresco, non había congeladores. Entonces, pa podelo cocer, e que lle cocera tiña que dar uns golpes. Collíano por a cabeza e contra o muro, zas e zas. Logo lavábano ben lavadiño e iba ao caldeiro. Tamén me acordo que os dos bares, pois era un día de negocio para eles, e facían comida e o plato estrella eran os callos. É un recordo para todos eles porque facían con moito cariño, a verdad. E eran bueno, eran cariñosos e facíano con cariño e a xente iba contenta de haber comido os calliños en Xunqueira. Agora esta mostra vailles permitir recrear aqueles días cando o pobo estaba cheo de vida. Sería bonito por un lado, pero eu que sei. Que volvan esas cousas, claro. É que non hai nada, que é unha pena, sí, a verdad que sí. Nin cousas, nin nada. Non hai. É que quería volver era bonito volver. Eu acórdome de ir cos cerdos andando a Maceda. A vender. De eso sí que me acordo. O 17 tamén haberá presencia dos artesáns do barro, porque a alfarería foi durante moito tempo o motor de Xunqueira. Que, pois, mira, eran tres cerámicas. Supoñía para aquí uns ingresos moi grandes. E xe digo, e foi perdendo todo. Mira, as cerámicas agora non hai ningunha. Queda a alfarería unha. Unha, vamos, un ou dous que traballan na alfarería. Pero claro, era un ingreso moi grande para o ayuntamento. E para nós, vamos, para todos. Cando facían a tella, só para facer a tella viñan grupos moi grandes de xente de Pontevedra a traballar na tella, porque a tella só a facían eles, os de Pontevedra. Foi desaparecendo por claro, por agora os outros métodos para a construcción e para todo. Ademais é unha pena, porque xa era natural. E o que se pon agora todo é artificial. Germán traballou toda a súa vida na cerámica. Era un neniño cando empezou. Eu non tiño moita memoria porque de rapaz tamén quis traballar, entonces estaba sujeto e non podía vir a estas. Pero recórdome unha vez vin con becerro allí. E viñan alí outros veciños do pueblo e chegamos e atámolo, había unha moreira aí onde está ese pedreiro pequeno, tres ou catro becerros. E recórdome de vir ás feiras cando podía, e foi esa moi boa feira aquí. Sí. Recordan aqueles tempos con moita nostalxia e agardan con moitísima ilusión o día 17, confiando en que se quede xa coma unha cita fixa. Conocemos ahora los detalles de Horizonte Entrimo, uno de los proyectos apoyados por el Ministerio de Transición Ecológica en la provincia. Vivienda en alquiler, turismo sostenible, teletrabajo y el aprovechamiento del monte municipal son los cuatro ejes sobre los que gira Horizonte Entrimo, el proyecto municipal que acaba de recibir una ayuda de 200.000 euros para su desarrollo en el marco del programa de ayudas del reto demográfico del Ministerio de Transición Ecológica. Pois xustamente o viernes pasado chegou a resolución definitiva, cual temos ahora 10 días para aceptala, e a partir de aí empezaremos a executalo. Bueno, para nós é un proxecto super ilusionante, moi adaptado ao que necesitamos, que creo que nos vai axudar moitísimo para planificar as próximas actuacións, tanto a nivel de vivienda, de turismo sostible e das novas tecnoloxías, pensando en captar habitantes que teletraballen ou se dediquen ao que use a comunicación remoto. Se trata de un programa que implicará un trabajo de proyección y de diseño de iniciativas para después implementar en el municipio en cuanto a necesidades de vivienda en alquiler, entre otras, una carencia importante a día de hoy, como explica el alcalde. Sí, temos un problema con vivendas, sobre todo en aluguer, que dispomos de moi poucas, non? Hai un relativo número de vivendas para vender, pero en aluguer non, quizá por medo, quizá por falta de información, que é o que intentamos ahora organizar con este proxecto, nunha oficina donde se anime ao propietario a recurrir ás axudas que hai para adaptar a vivenda e despois polas nun mercado asequible co respaldo do Concello para que teñan a tranquilidade de que non van a ter ningún tipo de problema e eso, pois bueno, aumente ese parque do que estamos necesitados. Entre las medidas se encuentran también el desarrollo de un turismo sostenible, la explotación del monte municipal de Herbedelo de 142 hectáreas con fines lúdicos y de aprovechamiento, y fomentar el teletrabajo y la llegada de nómadas digitales a través de la puesta en marcha de un espacio físico que lo facilite. El proyecto cuenta con iniciativas municipales respaldadas por el Gobierno de España, como la reforma del casino, la red de agua o la banda ancha, así como ahondar en los retos futuros. El programa contempla la contratación del personal preciso para la realización de un trabajo de investigación y análisis de la realidad actual en las cuatro líneas de actuación marcadas para ver y plasmar en un proyecto las posibilidades de desarrollo del municipio. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Volvemos mañana con más Noticias Ourense.